Creo. Non son cabras porque eu coñezo as cabras, que eu vivín con cabras toda a vida, e non son cabras. Porque, mira, esas patiñas e esas cabezas non son de cabra. Daquelas son vacas, sí. No, tampouco. Non son vacas porque se foran vacas terían cornos e uns ollos así máis grandes e máis redondos. Eu aquí non vexo vacas tampouco. Espera. Espera que xa sei, creo que xa sei que cales son estes bichiños que temos diante. Vos sodes nenas e nenos? Sí! Toma! Acertei, pois que ben que viñestes. Ai, pois é maravilloso que viñerades, porque estábamos aquí as dúas super aburridas. Pero agora que estades aquí, igual podíamos facer algo xuntas. Ai, igual podíamos facer algo divertido. Pois claro, e ademais eu creo que xa sei o que podemos facer. Non todas as ovellas son iguais. Hoxe imos coñecer un especial. En Gracia ten por nome esta velliña, intrépida, curiosa e moi riquiña. En Gracia encantaríalle saber onde que vai a lúa escurecer. Xa la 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 la. En Gracia despistou o can e fuxiu do rabaño. En Gracia é posible descansar nesta serra tan fría. É como a vivir dentro dunha bola de xeado. Contame o conto de cando atopache la serpe. A pobre morría co frío e ti estabas perdida. Fixeches un abriguiño, regalouche a pedra do norte. Que sorte, ela guía teu camiño. A xente con